de 65 anos. Nos máis de 65 entran no sorteo, hasta os 70. Vamos a dar comenzo ao pleno este extraordinario por o tema das mesas, que leva un segundo punto e a corrección dun acordo adoptado no pleno pasado, que o que habíamos falado da corporación era dunha maneira, interpretouse de outra por parte da intervención. Entón, nos habíamos falado de intereses máis gastos, o que habíamos falado os 4 grupos políticos, e o interventor entendeu que era só intereses, co cal quedaba coxa, e agora o que facemos é modificar ese acordo para que poidan entrar nos convenios para axudar as micropemes e autónomos, que poidan entrar os gastos de intereses, tamén os de comisión de apertura, comisión de estudo e o que se lle paga, o 1% que se lle paga á Sociedade de Garantía Recíproca. En definitiva, que poidan entrar os gastos na súa totalidade, que é o que habíamos falado sempre, hasta un límite de 100.000 euros. Ese é o que habíamos falado, houve unha interpretación distinta do que habíamos falado por parte da intervención, e por iso traemos hoxe aquí a pleno para reformulalo. Non sei se isto é anular o expediente anterior, César, si é... É que eu, vindo que se aprobou en maio neste tema, e logo por esta mañana con a interventora, solamente cambia unha partida, que é a 471. Ben, 473, entón. Isto está feito, César, como quixo o interventor. O interventor o que se lle dixo é que non só subvencionábamos intereses, senón que subvencionábamos os gastos de estudo, os gastos da Comisión de Apertura, a Comisión de Estudo, e 1% que cobran as dúas sociedades de garantía recíproca, Inveraval e Sogarpo. E, por lo tanto, pois, é por o que traemos aquí, porque dixo que tiña, como habíamos acordado o pleno, pero ainda estaba sin aprobar acta, que podíamos facer con unha, simplemente como unha corrección de erros, pero o secretario non quixo porque había o pleno e dixo é mellor leválo ao pleno de novo. Entón, en vez de metelo na acta como unha corrección de erros, pois por iso volvemos traer ao pleno. Por lo tanto, o secretario dixo que era mellor traerlo ao pleno, e xa, en vez de, eu iba a convocar un pleno extraordinario urxente, e para non convocar o pleno, pois metémolo co pleno das mesas, que xa había que convocalo, e como criterio o secretario dixo que xa tiñamos que ter pleno o lunes, martes ou miércoles, por iso xa convocamos para o lunes, que é o primeiro día. Ese é o motivo desa corrección. Bueno, xa acompáñanos Mari Carmen, porque o interventor, como xa vos comentei na sesión plenaria a penúltima, desde o venres, é o novo tesorero do Concello, pideu comisión de servicios para esa plaza. Perdón? Non, entendía mal. Pideu comisión de servicios para a plaza de tesorero, que, como sabedes, quedou vacante, e, por tanto, desde o venres é tesorero, e o interventor accidental é Mari Carmen Méijome, que nos acompaña hoxe aquí, e decirvos que na Xunta pedimos un novo interventor. O que fixo a Xunta foi un sondeo en todos os concellos onde había interventores, por se algún quería vir. Todos están ocupados, como sabedes, non proliferan moitos interventores, motivo polo que ningún pideu la LIN. Entón, agora queda tirar da lista de interinos e, por lo tanto, pois mandarános un interino o antes posible. Confío que manden o antes posible. Vamos, entón, co sorteo das mesas, que é o punto 1. Señor secretario.
Señor secretario. Bueno, vais a celebrar o sorteo das eleccións autonómicas do día 12 de xullo e, como todas as veces anteriores, vamos a proceder ao sorteo público que mediante un programa informático donde van a salir los titulares, los suplentes e en todo caso vamos a facer tamén un nomeamento adicional por si fallaran algún dos propostos. Entonces, hai que dar unha clave aí a técnica de informática, Ángeles, para empezar a facer o sorteo, que son 2 minutos. Perdón, que é eso de que hai que dar un número, que hai que non sei que, de que non sei, eso non está no orden do día. Vamos a ver, o sorteo faise para os titulares e para os suplentes de cada unha das mesas. Correcto, titulares e 2 suplentes en cada puesto. Son 3 por puesto. Sí, entonces, como siempre hai baixas, hai excusas que son aceptadas, outras no, hasta o último momento, para evitar sorteos posteriores vamos a facer un nomeamento adicional. O sea, métense... Máis suplentes. Correcto. Pois entón resulta que en vez métese un suplente máis, nos presidentes na máis, nos presidentes ou en todo. O sea, non se lle comunica nada máis que aos 3 titulares. E despois queda un outro lote de suplentes. Moi ben. Moi ben, procedamos. Escolliches a corporación, o Vito? Creo que sí. Non sei se son excluíbles, algún que é candidato, saber como é a... Dúas. Ángeles, en principio 2. Despois sacas unha por cada grupo. Ben, mentres Huguito, ou Hugo, que xa é Hugo, vai buscar vai á impresora, o secretario pide 2 copias e despois que lle dea unha a cada grupo político para que teñades unha a cada un dos 4 grupos políticos, ou que teñamos, e mentras van buscar a copia das mesmas, continuamos co pleno. Neste punto non hai que votar nada, non? En el sorteo no, no seguinte hai que votar 2 veces. Unha por non venir dictaminada por comisión informativa e outra ya a propia proposta. Vale, entón imos co punto 2, a corrección do acordo plenario adoptado pola Corporación o día 2 do 5 do 2020 en relación ao expediente de modificación de crédito extraordinario número 9P 2020. Ben, como vos expliquei, este era porque resulta que o interventor había entendido que só eran os intereses e van os gastos todos como habíamos falado sempre nas reunións dos portavoces. Algúnha aclaración, algúnha intervención? Bloque, Nacionalista Galego. Sí, só unha cuestión, bo día. Nos votamos en falta que precisamente para este pleno extraordinario se fixera un
cando menos unha chamada para explicar que iba a haber o pleno, porque en principio ademais as noticias que se deran é que non era nin necesario do sorteo, e para explicar, pois o punto este que imos tratar agora, non? Un punto que ademais tiñamos acordado entre os distintos grupos, cando foi o plan este que pactamos, pero que de repente nos chegou unha convocatoria e non sabíamos nin Sí, o que era, non? aí foi unha descoordinación entre nós, que eu pensei que iba a falar con Bosco Vila, ou Karen ou Paz, e non falamos ningún, pero en todo caso estou nos explicando aquí que é un erro, ou sea, unha corrección de erro realmente, que é o que habíamos falado en todo momento no grupo, simplemente que cando chegamos á intervención para tramitalo e para poder firmar o acordo con Inveraval e máis con Sogarpo, dinos o interventor que só son os intereses. Entonces é cando nos encenderon as voces de alarma e foi cando dixemos, non, isto non foi o que acordamos, entón que solución hai? E a solución que lle buscaba el era como unha corrección de erros, pero o secretario non lle pareceu ben. E entón o secretario dixo que tiña que volver a pleno. No, el dixo que valía unha corrección de erros para non ter que convocar un pleno. Pero o secretario dixo que como había o pleno das mesas, que era mellor metelo a pleno para que non houbera ninguna dúbida. A min pareceume razonable porque ante calquera dúbida que calquera recurrou por aí, porque ademais vedes o que está pasando con este tipo de axudas, ya que a subdelegación do goberno por unhas axudas parcidas que está dando a Diputación de Ourense, pideu o expediente para a Abogacía do Estado á Diputación de Ourense. Se é ilegal dar as axudas que está dando a Diputación de Ourense aos autónomos, isto vai no mesmo barco. Por lo tanto, precisamente, como pode haber recursos de calquera outra administración ou de calquer particular ou quen sexa, para evitar calquer tipo de sorpresas, é mellor cambiar o gorde plenario, e como xa tiñamos o pleno, ni siquiera tuvemos que convocar un pleno extraordinario, senón eu había vos, e era para chamarvos, para comentarvos precisamente se convocábamos un pleno ante a dúbida, ou non o convocábamos ou metíamos como unha corrección de erros, pero foi cando me dixo o secretario que había convocado o pleno das mesas, entón, en vez de facer eso o xoves ou o venres, pois preferimos esperar a hoxe. Por tanto, esa é a razón, Paco, pola que non se vos chamou, non por outro asunto. Só é. Sí, óyese, non? Sí. A ver, eu creo que aquí se debía explicar claramente o alcance desta cuestión. Esta modificación de crédito aprobouse no pleno do 2 de maio, xa onde vai, xa choveu, publicouse no boletín do 6 de maio. Iso quere dicir que aproximadamente 15 días despois, 21, 22 de maio, 23, isto era efectiva, por lo tanto, podíanse pagar as axudas. Que non sepamos, creo que ainda non se pagou ninguna axuda. E máis, expoño que... Aprobaronse xa na Comisión de Goberno... Estou falando de pagar, evidentemente, pero pagar. Podíanse ter pagado a partir do 22, 23, que se cumpriran os 15 días, dado que non houve reclamacións. Con todo isto que temos aquí agora, tal como ven a proposta, hai que empezar de cero, porque se volve a aprobar o expediente de modificación de crédito, co cual implica a publicación no boletín oficial e 15 días máis, co cual vamos hasta dentro de casi mediados ou finais da primeira semana do mes que ven, non se pode pagar efectivamente. Se iso é así. E logo tamén non entendo como, se o erro só afecta o que sería a línea 3 a dos préstamos, porque se mete todo no mesmo saco, cando se podía corrixir o erro só da última parte e estar pagando as axudas nestes momentos en base á aprobación inicial que se fixo no que se refira á línea 1 e a línea 2, que aí non hai ningún problema. Entón, aquí eu creo que algo non se fixo ben, non se está facendo ben, e débese dar unha explicación, porque os afectados, todos os que pediron as subvencións, están esperando desde hai días a ver que pasa ca súa axuda. Aquí rapidamente disparamos contra o goberno central, que non lle paga aos autónomos que non cobraron, ou aos ERTES, ou non sei que máis, pero aquí non o estamos facendo ben. E iso hai que aclararlo, porque podían estar pagadas xa moitas das axudas que xa decides efectivamente que xa estaría. Vamos a ver, cando se aprobou na Xunta de Goberno os pagos, que xa están aprobados algúns pagos, era con cargón a partida, por lo tanto... Evidentemente, pero non se poden facer efectivos precisamente por isto. Non estás equivocado. Estou equivocado. Chama o interventor.
Como se vai a poder pagar se non está o expediente de modificación de crédito? Mari Carmen, Evidente non se pode. conoces ti o tema ou chamamos Sí, a... a modificación afecta solo a esta segunda liña do tema dos intereses dos préstamos. A ver, entón a proposta Entón- hai que modificarla, a proposta de acordo do pleno. De feito as axudas estas da liña 1 e 2 se tramitou unha primeira proposta, o que pasa que, claro, a tramitación dos expedientes, entre que se informa polo instructor de procedimento, se acompaña toda a información e demais, se tramitou un primeiro bloque de, creo que eran 18.900, unha cousa así, que están para pagar estes días. Cando veña para tramitar o seguinte bloque, pois se informará, se fiscalizará, se aprobará por o Xunta do Goberno con independencia de que non afecta esta modificación que se está facendo. Entón eu pregunto, pódese pagar as axudas da liña 1 e 2 que Sí. estén aprobadas, pódense pagar xa? Sí, de feito que están para pagar. De feito, vamos a ver, de feito, hoxe levamos outro paquete delas. Hai 15 días levamos un primeiro paquete. Pero, E Crespo, xa están para pagar. eu pregunto, pago. A aprobación só faltaría que non nos aprobarades, pero o pago. A ver, Pero é que, o expediente de modificación de créditos. Pero se o expediente de modificación de crédito non estuvera operativo, non podíamos aprobalas. Está en vigor ou non está en vigor? Sí, E agora que se vai a aprobar? Canto se dice que se vai Por aprobar? microcréditos, os 100.000 euros, os de microcréditos, aí hai 800.000 euros. Aí hai 800.000 euros. E dos 800.000 euros iban 450, se non recordo mal, para a línea 1, 250 para a línea 2 e 100 para a línea 3. Bueno, este punto, se está mal redactado ou que sexa, habrá que Aquí corrixilo, está, aquí métese todo outra afecta vez. exclusivamente os Eso debe 100.000 estar euros claro. dos microcréditos. Aquí, como vedes, na proposta figura en todas as líneas de axudas. Entón, faise un expediente de modificación de créditos como se aquel non existira o de atrás. Mari Carmen, Eso que non vexo cambiamos correcto aquí desta aprobación. corrección do acordo adoptado no pleno da Corporación do día 2 do 5 en relación ao expediente de modificación de crédito extraordinario, correximos eso e poñemos ya coletilla para a línea 3 ou non fai falta? vamos a ver, aí se reproduce a proposta tal cual, coa modificación que afecta solo á liña do tema dos préstamos. Iso deixade aclarado, Entón, porque... o resto en realidade está nos mesmos términos, co cual non hai modificación de ningún tipo. A ver, se tives a proposta... Que sí, que sí. De acordo. O que a redacción está así, é Pois eso certo. aclaralo, Pero claro. porque recolle a proposta íntegramente, a inicial, Vale. e como quedaría definitivamente. Moi ben. Pero nesas primeiras, a liña 1 e 2, en realidade non afecta. Non hai modificación ningún. Por eso non ten sentido que volvades a poñer todo o mesmo, porque entón Bueno, está é o expediente sustituindo a non aprobación quixo. anterior por unha nova que ten unha tramitación nova. Ben, compromiso. Bo día a todos e a todas. Dicir, no espírito máis construtivo do tema, que o tema de non avisar para este pleno, eu entendo e recoñezo que é un erro de coordinación, que iban a avisar uns, outros, pero o que agora a oposición está admitindo que é un erro, antes era, literalmente digo, tómannos por parvos, vale? E seguramente antes nin lles tomábamos por parvos, nin agora nos parece mal este erro que lle pode pasar a calquera, pero quero lembrar que no anterior mandato o 100% dos plenos extraordinarios consensuábanse entre goberno e oposición. Admito que é un erro, non pasa absolutamente nada, pero quero lembrar este tipo de cuestións. E nada máis, nos apoiamos lóxicamente a liña dos microcréditos e benvidos os presuntos liberais ás políticas keynesianas. Digo porque algúns lín estes días que nos chamaban, decían que o acordo de Lalín Porvir é un acordo neoliberal. Seguramente hai algún tipo de déficit ideolóxico en xente capaz de dicir ese tipo de cousas. Creo que non foi ninguén desta sala, nada máis. Moi ben. Votos en contra? Sí, sí. Vamos votar como quero o secretario dúas veces. Pois mesmo, supoño que votaremos o mesmo nas dúas. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. Punto, segunda votación, ou sea, votamos ahora a fondo da cuestión, votamos primeiro a urxencia e agora votamos a fondo da cuestión. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Apróbase por unanimidade, señor secretario. Tedes copia dos das mesas? Están sacando ahora, no hubo. Están sacando ahora. Habrá que esperar unos minutos.
Ben, pois entón o secretario davos unha copia do resultado das mesas a cada un dos grupos políticos e levantamos a sesión. Moitas gracias.